Este proxecto, xestado na localidade siciliana de Taormina, xurde en resposta ao actual clima de euroescepticismo que ameaza a Unión Europea. A conxuntura económica e o agravamento da crise financeira volveron poñer sobre a mesa este fenómeno que acadaba a súa máxima expresión co respaldo da cidadanía británica ao Brexit. Precisamente co obxectivo de analizar e debater este fenómeno, acaba de iniciarse este ciclo de conferencias en Noia, grazas á colaboración da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado da Xunta de Galicia. El tema de hoy es el euroscepticismo. Nosotros vamos a pensar que para contrarrestar este problema, porque es un problema para nosotros en Italia como en el resto de la Europa, tenemos que afrontar encuentros como el de hoy. Todos los países de la Unión Europea tienen que hablar y relacionarse entre otros. Destacados expertos da Administración, pero tamén representantes da sociedade civil, expuxeron a súa visión sobre o actual contexto internacional, así como a necesidade de camiñar cara a unha Europa máis forte, unida e cohesionada. Nosotros vamos a esperar una Europa con gran cohesión, es lo que queremos. Para nosotros, Brexit o algo como está en estos días, tú puedes ir a ver, es un problema porque falta la cohesión de los países fundantes de la Europa Unida. Así intentamos con encuentro como el de hoy de consolidar un diálogo para una Europa que sea la que vamos a desear. Tras o seu paso por Galicia, o proxecto continuará o seu periplo por distintas rexións europeas, conformando unha rede que pretende reforzar entre os cidadáns a unidade e o sentimento de pertenza a Europa.